Bueno, pois moi boas tardes, estamos xa no último día de intervención no Castro de Trelle, cunha campaña que deu uns resultados, pois a verdade que bastante prometedores. Recordamos a intervención no sector A, na parte de Trelle, na que fomos capaces de identificar tanto unha parte doméstica como parte do sistema constructivo da muralla. Os resultados foron bastante bons porque fomos capaces de identificar o chao de ocupación, de onde extraímos un pedaciño de carbón que podería datarnos ao momento de abandono da estrutura. Nesa zona, que despois desta campaña queda completamente musealizada e vista ao público, pois podemos xa supoñer como se articularía o espacio doméstico en relación á muralla e de cara a futuras intervencións pois é unha área dun potencial arqueolóxico pois innegable. Por outra parte, no sector B, na zona de Barbadás, onde estamos ahora, os nosos compañeros están xa tapando as estruturas exhumadas, porque nesta zona o que se fixo foi unha avaliación. Xa coñecíamos o trazado da muralla e este ano pois conseguimos abrir o lienzo da muralla uns 6 metros, valorar e examinar o seu estado de conservación e nesta campaña o que se fará será tapar os restos. En futuras intervencións neste sector pois xa temos unha avaliación do estado de conservación da muralla, de que tipo de consolidación necesitaría de cara a poñer en valor. En líneas xerais, pois vemos que nesta segunda campaña no Castro de Trelle foron resultados, pois a verdade que bastante prometedores. Empezamos a comprender como se articula o espacio, cales serían as futuras intervencións a realizar no Castro e un sitio pois que, ademais do valor patrimonial espectacular que ten, pois reúne tamén o apoio e a intervención directa pois tanto da Comunidade de Montes como da Asociación de Veciños de Toén, que digamos que son os organismos locais que propoñen dar un xeito ás intervencións como esta.